Ya está. A mí gustábame moito cantar, bailar, como que o levaba na sangue, pero que a música tradicional como tal, pois eu non a coñecía. E logo xa máis tarde, pois tendo eu 18 anos, 19, descubrín persoas bailando polo simple feito de pasalo ben, de partillar, de compartir. Descubrín a xente bailando na rúa. E entonces aí pois descubrín un mundo novo, descubrín que había un xeito de interpretar a música e o baile dun xeito comunitario e bonito. E aí quedeime pendado. Descoñecía que eso existía, o sea, a miña propia música, a miña propia música e baile do meu país, para min non existía. Houve un tempo no que prácticamente o máis do 90% da poboación de Galicia interpretaba esta música ou ben cantando ou ben bailando. Por qué? Pois porque a maior parte de Galicia eran persoas labregas, persoas da terra, e non tiñan outra maneira para entreterse no tempo libre. Entón, pois o que facían era coller unha pandireta e cantar e bailar. Coger unhas pocas e as metemos en el horno. Pois a pandireta hai varias teorías de onde ven, non? A máis razonable é que viña pois un pouco derivado das peneiras. A máis razonable para min, non? Daqueles cribos que había para cribar o centeo, para facer a fariña, para facer o pan. E era un pouco, pois, o movimento de facelo, de estar xuntos, pois, ao mellor nunha casa e estar tantas horas facendo ese traballo, pois, derivou en cantos, derivou en certo ritmo, en certa, como diría, armonía entre toda a xente que estaba facendo o mismo traballo, pois, empezaron a cadrar nos tempos, nos ritmos, e se empezou a tocar esa criba, non, de algún xeito. Non? Creo que aí naceu a pandeireta. A muiñeira, dentro das tradicións dos pueblos había o que era a aceitura, que é cando se corta o trigo, aceitura, logo había a malla, que era cando se separa tal, e logo xa iban a moer a un muiño para facer a fariña. Xuntábanse todos os veciños para apoiarse uns aos outros no traballo, non? E claro, de paso que traballaban xuntos, animábanse e divertíanse. E acababa todo sempre con festa. Claro. Entonces, bueno, o muiño sae nas letras. Bueno, hai un tradicional, dice, unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaninha enteira, eso sí que é muiñada. Sí. Entonces, bueno, a muiñeira é unha danza que ten relación co muiño, non sei como saiu, verdad. Eu creo que a música tradicional en xeral toda vén do mesmo lugar, porque forma parte dun sentimento colectivo, dunha creación colectiva, e dependendo de quen sexa esa comunidade, pois ten uns resultados ou ten outros. E en Galiza pois ocorre o mismo. Hai unha comunidade que forma parte dun territorio que escolleu que os instrumentos estrela pois eran a pandereta, a gaita, o pandeiro cuadrado,
ou coller algo da casa, unhas cunchas, unha botella, unha lata, e con iso facer un ritmo sobre o que bailar. E despois xa, si cantas por riba dese ritmo, pues xa queda precioso. Tampouco me gusta ese romanticismo de que en Galiza ocorre algo excepcional. Non sei, eu penso que esa necesidade de crear e de crear colectivamente é algo global de todo o mundo. Outra cousa é que despois a vida moderna, o capitalismo, pois destruíra iso en gran parte do mundo. E en Galiza pois aínda hai un colectivo que o conserva. En Galicia é un recuncho que quedou aí porque está como moi cerrado, tan por a orografía, non, por as montañas, está apartado. Entón, hasta fai relativamente pouco, conservouse a música tradicional galega moi ben, por así de exposición xeográfica, non? Nas aldeas, que é onde sempre se conservou todo o auténtico noso, conservouse o idioma, conservouse o xeito de bailar, e de cantar, e de feito, agora o que se está recuperando é porque moita xente se dedicou a recoller todo o que había que se estaba perdendo, porque estaba morrendo a xente. Moitas, sobre todo mulleres maiores das aldeas, contan experiencias desagradables coa Guardia Civil nos tempos de Franco, por exemplo, perseguíase os espacios de creación colectiva, de disfrute, de baile, de música, perseguíase. Ademais, nas aldeas ocurriu que, nas aldeas e non tan aldeas, que nos anos 60 empezou unha emigración bestial, que iso é o que rompeu tamén a comunicación ás seguintes xeracións. Non é como antes, que era unha música que se transmitía de xeración en xeración, de xeito orgánico, e non facía falta ser galeguista para interpretálo, nacías con iso, xa está. Hoxe en día, quizáis é casi como a propia fala, as persoas que falamos galego é casi por un posicionamento político, non? Porque queremos que se conserve, queremos que se conserve a nosa cultura. Pero antes non, antes todo o mundo falaba galego porque era a súa lingua e punto. Non había unha reflexión política detrás, era simplemente existía, era xa así. E agora falar é político, non? E quizáis tamén facer música galega tamén é político, non? É porque algunha sensibilidade galeguista tes en xeral, non? Ainda hai moita xente que fai mofa ao galego, non? Que fai mofa a calquera cousa que poida ver coa cultura galega, e dame moitísima rabia. Incluso xente, claro, o que máis fan é xente galega, porque a xente que ven de fora encántalle, pero a xente que de aquí, pois, eu sigo vendo ese auto-odio galego. Ainda agora hai como unha mentalidade que é de xente de pouco nivel, de pouca cultura, de xente aldeana, que, bueno, aldeano no sentido peyorativo, pero un aldeano son, gracias a eles, mantemos esta riqueza que temos aquí, non? Galicia creo que é super diferente a Andalucía. Andalucía temos o folclore, Cataluña ten outro moi diferente, e o País Vasco igual. Pois, creo que, eso, defender o folclore e a tradición galega que nos enriquece porque nos fai máis únicas, non? Todo o que estexa ligado ca música tradicional galega para min é facer país, e facer país é falar en galego para min. Nos círculos medios no que eu me movía, que os meus pais eran comerciantes, tampouco xa querían situarse, e na época de Franco sí que era verdad que houve quen tuvo penalizacións por falalo. Eu empecé a falar aos 30 anos. Escoiteina na miña infancia, e logo estuve estudiando fora, en Sevilla. Sevilla non era para falar galego, pero ali comprei un libro en galego e dixen, teño que superar esta limitación que teño. Empecé como os 30, en o 2005 empecé a escribir, que é reciente, según se mire, non? Con gran orgullo, síntome feliz de haber superado todo non, porque sigo metendo a pata, que non faga todo ben que quixera, pero bueno, dicen, quero falalo, quero ser partícipe da vida na miña terra, e nesas estou. O idioma, por exemplo, se consultas os cancioneros ou o traballo de campo que se fixa en relación á música do país,
pois fixaraste que hai moito traballo de campo e moita da música está interpretada en castellano. E en cambio agora, as persoas que interpretamos a día de hoxe a música galega, pois moitas de nós interpretamos prácticamente o 100% en galego. Porque hai un posicionamento político detrás en relación á lingua, non? Queremos que a nosa lingua non se perda. Non ser minorizado por unha cultura mayoritaria como a española, pois, claro, aí hai unha reivindicación, claramente. Creo que o xeito de dar clases de baile, de bailar, de cantar, de defender a nosa música, é un xeito moi reivindicativo de facer país, porque para min todo o que nos identifica, todo o que nos fai diferentes ante os demais, parece unha riqueza. O baile agora é que de repente descubrín que é unha maravilla a cantidad de xente nova que o baile, bueno, 100.000 veces mellor que a min, que canta e que toca, o sea que... E hai moitas foliadas, ora xa non damos feito de ir a todos os sitios que hai festas, porque hai moitas, e son unha maravilla, sobre todo porque houve unha época que era cousa de vellos, e ora cousa de novos. Entón, iso é unha semente que prendeu e que están agora revitalizando o que é a música e o baile. Considero superimportante pois, que iso non morra, que por o menos vai a morrer dun xeito que a xente maior que facía de raíz e de verdade non vai deixar de estar. Pero os que quedamos aquí, temos que está documentado e temos que ser conscientes de que é unha riqueza que non pode morrer. É o noso, o que viviron os meus avós. E merece a pena conservalo. Se ora podo vivir o renacer do baile, pois aquí estou, disfrutando da parte boa. Detrás nosa houve moitas persoas que loitaron por iso, que loitaron por poder existir con toda a súa plenitude e agora pois quedamos uns cantos tamén que seguimos loitando. Pero ni por dinero, ni por dinero, ni por dinero.